Veño de ter unha reunión coas consellerías pois, que temos competencias no ámbito, a de Industria, a de Economía e Industria, a de Cultura. Recorden que as instalacións son BIC, un ben de interés cultural. Eu mesmo estuvemos falando tamén coa Inspección de Traballo de Galicia, que é dependente do Ministerio, e, por suposto, tamén co empresario. Non? Entonces, o que podo decir é que, cinguíndonos o expediente, o que se refire á infracción administrativa, todo o que hai no expediente son deficiencias subsanables e, polo tanto, que se teñen que subsanar dentro dunhos prazos que están abertos todavía. O que lle pedimos á Inspección de Traballo é a máxima flexibilidade dentro da legalidade, tendo en conta que falamos dun edificio que é un BIC e, polo tanto, ten unha singularidade especial, non é sinxelo facer ali as obras que no seu caso sexan necesarias. Non? E a partir de aí, tamén lle pedimos ao empresario pois que proceda a inmediata reapertura, a reapertura das instalacións. E, eu falei con el e o que me traslada o empresario, e así me trasladou, é unha certa sensación de fartazgo pois coas inspeccións que está tendo a empresa. Fora deso, eu agardo, pido dende aquí, claro, ao empresario tamén que recapacite nesa liña, e volvo a repetir, creo que dende a Xunta de Galicia o que temos que ofrecer é máxima colaboración para que canto antes este problema se poda resolver pola trascendencia que ten unha fábrica como é a de Sargadelos.